Ola, son Marcos Pérez do Mercado da Colleita. Estamos aquí un ano máis no Son da Aldea en Santiago de Albá para presentarvos iniciativas do noso rural que están a promover un desenvolvemento socioeconómico do mesmo. Hoxe falará con vos Chusa de Miluioa, a que sen máis. Estáis todos parte. metamos a planta o que sea, metémolo no secadeiro, seleccionamos, claro, porque tamén hai que seleccionar todo, ben, sabes que o tema do ecolóxico, pois, bueno, eh, requiere moita man de obra, sobre todo a hora de limpeza, non? Porque non as malas ervas, quitar, eso é o que máis tempo casi levas, non? Pero, bueno, recoletamos, metemos no secadeiro, sacamos, envasamos, e logo, pois, mandamos para, por exemplo, en Lugo, en Santiago, que estamos un ladiño pois, repartimos nos mesmos, non? non temos non temos intermediarios de ningún tipo. Eh, traballamos directamente ca ca as tendas e logo o resto de que sea, ojalá, o resto do mundo, pois mandamos todo por por mensaxería aí, perfecto. Pechamos o ciclo completo. Nós ali temos de cetarias, non as temos cultivadas todas, pero bueno, basicamente penso que mm, un, oh, sí, por aí, un 70% do que temos producimos ali. non? O por terreno non hai problema e o problema, por pues, digamos, é un pouco man de obra, porque realmente son, é un proceso moi manual todo. Eh, pues, cultivamos, recolectamos, eh, despalillamos, eh, envasamos, e eh, non temos ninguna maquinaria, facémolo, pois pues, eso, temos unha selladora, unha termoselladora, eh, unhas pesas e se acabou, o sea, non temos nada, lavamos a man, o sea, é todo moi, moi artesanal que a veces tamén nos é o fator limitante para poder expandirnos un poquinho máis, non? esperemos que agora con co tempo pois poidamos mecanizar algo e pois darlle, por exemplo, neste momento agora mesmo non temos non temos grelo, xa o acabamos. Hasta dentro de un par de meses xa temos a lista feita da xente que nos vai pedindo para irlos despois abastecendo en canto volvamos a secalo, non? Pero bueno, somos as primeiras no, no, mercado a nivel mundial, podemoslo decir así, que sacamos o, o, grelo deshidratado e bueno, pois a toda agora mentre non nos copien, aí estamos, non? pouco a pouco a xente pois, tuvo, foi no acetando. ao principio pois, bueno, era un pouco complicado porque íbamos ás feiras, entón a xente decía, pero isto, isto estos esto es muxo, claro, levábamoslo preparado, e a xente non entendía que era o mismo grelo que estaban probando cada da bolsa. Entón xa, pois, tuvemos que poñernos na, na o tema de show cooking, levar a pota, cocelos en directo para que viran que realmente eran os da bolsa, os que estaban no plato que se comían, que, que sabían igual. Ahora, por exemplo, pues, xa temos mm, unha venta pois, pues, moi potente sobre todas as especias, non? porque Parece ser que non sei se é o problema de tantos programas de cociña que hai na tele ou que sea que todo o mundo se volveu cocinitas e bueno, ora de repente pues pois, se utilizan un montón de especias, non? Entonces, bueno, aí estamos, o sea, a venta de grelo, pois digamos que pois prácticamente un 60% de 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 todas as ventas do que temos e o resto pois agora están puxando moitísimo o tema das especias, eh. a ver, eh, nos non podemos perder tempo pasarnos eh, unha maña no banco, non? Porque somos poucas e temos que optimizar todas as horas do día. Pero bueno, ahora co tema de internet, máis ou menos ahora xa vai funcionando, xa nos chegamos a todas partes e eh, evidentemente tes unha eh, oficina virtual para todo, entón, pues, bueno, eh, non hai, non hai límite. E por outro lado, que non tiñamos ni idea que era de cultivo, pois eh, fomos a pedirlle papas aí a, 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 a Politécnica de Lugo, non? Con a profe Rosa Romero, que é fantástica. Entón, pues, bueno, seguimos tendo un convenio con eles, e eles sí que nos botaron un cable, porque, claro, de cultivo, aí estábamos pez, non teñamos nin idea, non? Un pouco os veciños tamén nos axudaron, a xente maior, cando empezamos, que morrían carrisa, decían, pero vades a plantar esta mierda? Porque para eles eran, as plantas medicinales, por moitas delas, para eles eran eh, plantas que arrancaban, non? De repente, que non usaban. Entón, pues, bueno, a verdade é que tuvemos moita axuda e foi formidable, non? Desde o principio, non? Como fomos cementando pouquinho a pouco a nosa base. Non? Aquí na Ulloa estaba, hai que decilo, non? Temos unha, unhas, unhas inerxias xa creadas entre nós, pois, pues, tamén moi moi boas, non? Entón, eh, temos que decir que vivimos nunha comarca ideal. Xa levábamos moitos anos aí pois intentando eh, pensar que tipo de proxecto podíamos facer en comunal, non? Porque somos moi amigas e, e había pois xa moito moito feeling, non, entre nós. E entón, pois bueno, ocorreu o noso tema da cosmética e aí estamos e va ve viento en popa. A verdade es é que estamos supercontentas. Creamos Mulloa, non? E estamos contentísimas, ¿no? Porque aparte que son fantásticas, ¿no? María é unha vendedora formidable e e facemos un, como di Marta, un equipazo. Somos un equipazo. Mollerazas. Home, eu que lle diría a xente que sempre eu digo a todo o mundo que ten que creer no seu proxecto. Eso o primeiro de todo, é palabra de perfecta. Tens que creer no teu proxecto, é o primeiro. E logo ser constante, e non tirar a toalla. Porque eh, todos podemos ser, eh, nos podemos render, non? En algún momento, decir, dios, claro que sí, non? En algún momento quixemos tirar a toalla, porque dices, bueno, non sei que estou facendo aquí, algo debe de estar mal, porque isto parece que non, va, que non avanza, non? Pero bueno, todo é replantearse todo o tempo, todo o camiño que vas andando. E vas aprendendo, e vas mmm, crecendo e sobre todo eso, non renderse, seguir aí, creer no teu proxecto, leválo a cabo e ao final, pues bueno, mira, nos levamos 18 anos, como milulloa, que parece que foi onte cando nos fuimos para allí a a, a quitar todo o que tiñamos na granxa de vacas e montar esa esa empresa, ¿no? Entonces, pois pues, bueno, dice, estamos contentas e eh, cos anos pois pues, ahora pues, Vemos que sobre todo o o o nexo de unión con outra xente, pois como con Granxa Maruxa, darlle un valor engadido, sobre todo mm, mirar sempre de o o o que teñas, darlle un valor engadido, non? A todo, porque é a maneira de de salir adiante, non? Un pouco. Porque se si ti tal cual non transformas tampouco as cousas, tamén te quedas no primario, non? Entón, pois é moi difícil, non, vivir deso. Pero se si cada vez pois vais lle dando unha volta de tor de tuerca o que estás facendo, pois acabes, ac acabes allà.